Encontro Paraíso Illa San Simón é unha das citas no ano en RPM que máis nos gusta, é un momento no que podemos ver e compartir a todos os artistas Paraíso de cada ano, tamén a moitas colegas profesionais tanto de Galicia como do resto do Estado. É para nós un dos espazos máis queridos pola súa humanidade, pola capacidade que ten tamén de cohesionadora, de podernos ver todas, non? Un pouco nesa transmisión de coñecemento, nesas preguntas un pouco lanzadas aí ao centro, non? Para saber que se está investigando, que se está creando. Pero tamén vernos desde fora a través del cuerpo. O sea, también tomarme esta muestra y este fin de semana como una extensión de Este ano pudemos ver pois todos os artistas Paraíso 25, tamén fixemos 3 residencias artísticas durante 10 días aquí na illa, con Blanca Tolsá, Adrián Ribeiro Albacasas e Daniel Letso. Un poco lo que soy. Este corpo que ama ser, este corpo que coñece de ver as estacións, os alimentos das aves. Pensamos que siguen sendo necesarias esta clase de espazos que nos permiten pois achegarnos desde unha maneira pois como radicalmente humana, non? Non sei, neste sentido penso que é importante. Tamén un espazo como tan único e excepcional que non solamente é inspirador, senón que ofrece todas os espazos, edificios e servizos posibles, non? Para que esa convivencia poida darse no mellor sentido. O gallá que poidamos seguir vindo a facer aquí o encontro, penso que tamén hai algo na memoria desta illa que se recoñece no noso encontro e que está moi presente e que non queremos deixar de dicir, non? Que é unha illa cun pasado, pero que tentamos respetar e coidar e resignificar tamén entre